Ben, boas tardes a todos e a todas. Damos comezo á sesión extraordinaria e urxente do Pleno da Corporación deste xoves 14 de novembro de 2024. É preceptivo, en primeiro lugar, ratificar o carácter urxente desta sesión que ven motivado pola necesidade de dispoñer dos créditos recollidos tanto no crédito extraordinario como no suplemento de crédito á maior brevedade posible, tendo en conta tamén que, no caso de aprobarse, deberán aínda someterse á exposición pública por un prazo de 15 días hábiles a partir da correspondente publicación no boletín oficial da provincia. Por tanto, pasamos a votar a urxencia da sesión. Votos a favor? Era unanimidade? No, porque algún sí. Que non votou? Algúnas votaron. Bueno, repetimos para tomar nota. Votos a favor? Ben, abstencións? As do Partido Socialista. O primeiro punto da orde do día é en cumprimento do artigo 193 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, a dación de contas da liquidación do Orçamento de 2023, aprobada mediante a resolución da Alcaldía número 494/2024. Sinálase nas conclusións do informe da intervención municipal a liquidación do Orçamento de 2023 en relación co procedimento que, de acordo co artigo 191 do Real Decreto antes citado, a liquidación debe confeccionarse antes do día 1 de marzo do exercicio seguinte á aprobación pola Alcaldía desta liquidación, previo informe da intervención municipal. Sinálase tamén que se constata un incumprimento dos prazos do procedimento motivado polo exceso de carga de traballo para os medios disponibles, segundo se ten informado en anteriores ocasións, ao que se sumaron, no exercicio en curso, ausencias de persoal que distorsionaron a organización do traballo do Departamento de Intervención. Cabe, pois, tomar nota das necesidades que se sinalan en relación á provisión de prazas no dito Departamento e cabe, ademais, recoñecer o tremendo esforzo realizado pola intervención municipal nestes últimos meses, non só encamiñando, aínda a pesar da situación exposta, a confección e aprobación do Orçamento do 2024 con esta liquidación, senón tamén asumindo todo o traballo diario que atinxe ao Departamento. Recolle tamén a intervención municipal nas súas conclusións unha serie de propostas de actuación, algunhas xa implementadas que paso a ler. Mellorar a disciplina orzamentaria e evitar contratacións menores sen contar con autorización de gasto, en aplicación da base 14ª bis das bases de execución do orzamento, reducir a carga financeira aprobando, sempre que sexa posible, amortizacións extraordinarias en endeudamento, manter nas solicitudes do POS contías importantes destinadas ao financiamento do gasto corrente municipal, realizar unha valoración de que licitacións de servizos son factibles a cometer e a plasmalas nun plan anual de contratación, e incrementar os ingresos estruturais mediante procedimentos de inspección e incremento das cotas tributarias. Dase conta tamén dos resultados obtidos do control das contas a xustificar e anticipos de caixa fixa en 2023 en cumprimento do artigo 27.2 do Real Decreto 424/2017 do 28 de abril, polo que se regula o réxime xurídico do control interno das entidades do sector público local. Como corresponde, tamén se dá conta do informe da intervención municipal sobre o resultado do control interno en 2023 ao abeiro do disposto no artigo 37 do Real Decreto 24/2017 do 28 de abril, polo que se regula o réxime xurídico do control interno das entidades do sector público. Este informe tamén se lle remiteu á Intervención Xeral do Estado con data de 1 de maio de 2023. E, por último, dase conta tamén dos acordos contrarios a informes de intervención municipal e outros, de acordo co establecido no artigo 15.6 dese mesmo Real Decreto 24/2017. Os seguintes puntos da orden do día son, por un lado, a aprobación inicial do crédito extraordinario 2/2024 para a dotación orzamentaria de gastos realizados en exercicios anteriores e, por outro lado, aprobar inicialmente o suplemento de crédito 1/2024 para gastos diversos do exercicio 2024. Como noutras ocasións, e tendo en conta a relación existente entre estes dous asuntos, abordámoslos conxuntamente e despois procedemos a votar por separado os mismos. Da liquidación do Orçamento de 2023 resultou un remanente de tesourería para gastos xerais
de 945.356,72 euros. O que se propón é adicar este recurso como medio de financiamento deste crédito extraordinario para darlle cobertura aos gastos de exercicios anteriores que están pendentes de aprobación. Neste intre, cabe recordar que tras as eleccións municipais esta alcaldía solicitou a intervención municipal un informe sobre o desequilibrio orçamentario do Concello de Rianxo. Segundo este informe, tiñamos encima da mesa gastos en dotación orzamentaria por un importe total de 1.973.778,35 euros. En base a isto, esta alcaldía propuxo ao Pleno consignar un importe total de 899.403,72 euros para o financiamento adicional destes gastos. Este importe alcanzouse botando man do remanente de tesourería derivado da liquidación do orzamento 2022, así como do pos adicional do ano 2023. Finalmente, o total de gastos que quedaron pendentes de aprobación a 31 de decembro de 2023 ascendeu a 1.126.496,5 euros, a meirande parte deles por falta de dotación orzamentaria. É dicir, un importe prácticamente idéntico ás previsións recollidas no citado informe sobre o desequilibrio orzamentario emitido pola intervención municipal en xullo de 2023. A día de hoxe, o total das facturas relativas a gastos realizados en exercicios anteriores ascende a 927.121,80 euros. Teñen na proposta a indicación dos programas afectados e a descripción dos gastos deberán que atinxen a prácticamente todos os programas e unha variedade de gastos, dende materiais de limpeza e materiais de oficina ata repostos de maquinaria ou enerxía eléctrica. Como ven, a diferencia entre o remanente de tesourería e o importe total das facturas relativas a gastos realizados en exercicios anteriores é de 18.234,91 euros. Por outra parte, o Concello de Rianxo ingresou a liquidación definitiva da PIE 2022 por contía de 433.191,83 euros. Sumando as dúas cantidades, obtemos un total de 451.396,75 euros. Propónse destinar este importe a través da aprobación do suplemento de crédito 1/2024 ás cuestións que paso a relatar. Destinaránse 51.400 euros a gastos de persoal co fin de garantir o pagamento das retribucións por servizos realizados fora da xornada nos departamentos de Policía Local, Emprego, Deportes, Intervención e Tesourería. Isto obriga, ademais, a incrementar o límite máximo das gratificacións do persoal funcionario de acordo co artigo 6 do Real Decreto 861/1986 do 25 de abril, polo que se establece o réxime das retribucións do persoal funcionario da Administración Local. Destinaránse 146.219,85 euros a aboar as débedas derivadas das sentencias por reclamacións formuladas por persoal municipal en exercicios anteriores. Destinaránse 51.000 euros para reparacións en parques infantís e mantemento de viais de titularidade municipal. Cabe recordar que no seu día o Partido Popular propuxo facer un informe sobre o estado dos parques e con isto poderemos afrontar algúns dos desperfectos detectados. Por outro lado, destinaránse 202.776,90 euros a darlle cobertura a actuacións e servizos municipais que son ineludibles para o seu correcto funcionamento. Destacan os 88.775,77 euros destinados a facerlle fronte a gastos derivados do tratamento de residuos. Non podo máis que pedir o apoio do Pleno para estes dous puntos coa finalidade de seguir saneando as contas do Concello, eliminar a débeda contraída con moitas pequenas e medianas empresas locais, eliminar a débeda contraída con empregados municipais e coa Seguridade Social e paliar e sufragar os gastos de suministro e servicios como os anteriormente citados. Feito isto, e cun orzamento actualizado, aínda que moi axustado, comezamos unha nova fase e deixamos atrás outra na que, como dixen, se chegou a un déficit de 2 millóns de euros. Abrimos turno de intervención, como dixo, para abordar, se lles parece, conjuntamente os dous puntos e despois votámolos de maneira separada como corresponde. Ten a palabra o BNG. Moitas grazas e moi boa tarde a todos e a todas. Dos datos que se nos entregan, tanto para a atención do crédito extraordinario como a do suplemento do crédito, non podemos senón expresar a nosa preocupación por canto da lectura destes datos dedúcese unha situación económica do Concello cando menos preocupante. En conxunto, as dúas operacións ascenden a aproximadamente 1.370.000 euros.
Os ingresos para estas operacións proceden basicamente de dous conceptos: remanente de tesoureiría e aforro por maiores ingresos procedentes do PIE. Desta cantidade, tan só se pode destinar á realización de obra unha cantidade mínima. O resto vai todo para gasto corrente, sexa esta débeda comercial, dotación insuficiente de bolsas vinculadas a servizos básicos ou gasto de persoal. Como moi ben advirte Intervención, este gasto corrente correspóndese con gasto de carácter estrutural, que debe ser atendido con ingresos correntes, non con remanente de tesourería nin con aforro derivado de maiores ingresos. Preocúpanos, así mesmo, e de xeito especial, que todos os asuntos plantexados no Pleno non foran comunicados e tratados na correspondente Comisión de Facenda. Tanto o suplemento decreto como o creto, como a información derivada do informe de liquidación. Preocúpanos que o grupo de goberno, estando en minoría, non se preocupase, non fose responsable e non intentase obter un apoio nun tema tan importante como o que estamos debatindo ahora mesmo. O informe de liquidación contén un diagnóstico e unhas propostas de actuación que deben ser participadas na Comisión de Facenda, ao obxecto de valorar as medidas contidas no informe. Este informe fala dunha situación económica do Concello preocupante: insuficiencia de cretos, realización de contratos en consignación orzamentaria, incremento desmesurado da partida 4131, incremento desmesurado do prazo de pago a proveedores, pasando de unha media de 20-30 días no 2023 ata 120 días no último trimestre deste ano. Insuficiencia de dotación orzamentaria para atender a servizos básicos. Polo tanto, pedimos que con urxencia se convoque a Comisión de Facenda para avaliar a situación financeira do Concello e para valorar as medidas propostas por Intervención. Este grupo municipal, en base aos datos que se aportan para o suplemento de creto e para o creto, e en base ao informe de intervención de liquidación e, sobre todo, en rexeitamento e incumplimento grave de non convocar a Comisión de Facenda, por todas estas razóns, vémonos obrigados a non apoiar estas dúas propostas. E porque somos responsables e nos preocupan as medianas e pequenas empresas e non queremos obstaculizar o pago a proveedores, imos absternos nestes dous puntos. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias, alcalde. Boas tardes, noites a todos. O Partido Popular, como sempre veu facendo, quere apoiar o comercio local, quere apoiar os comerciantes, quere apoiar as empresas que fan traballos para o Concello, e non é grato que haxa empresas que estean pendientes de cobrar cartos porque non se lles paga a tempo. Hai un indicador moi importante que se debe corrixir, que é o indicador do período medio de pagamento. Como ben se sinala por Intervención, no 2023 rondaba o 24-21% nos primeiros trimestres de tempo de pago, e agora estamos nun período alcista. Pasamos no primeiro trimestre do 48%, o segundo trimestre saltamos ao 72%, e no terceiro trimestre estamos xa no 125%. É un indicador que hai que subsanar. Esperemos que a partir de agora se corrixa, se dote os presupuestos das partidas correspondentes, que non haxa que tirar destes remanentes por non ter feito o traballo apropiado. Como dixen, estas partidas de gasto son, hai moitas facturas que estaban pendientes por pagar. Sabemos que o equipo de goberno quere facer quere saldar deudas, e esta é a medida que nos propón. Non é a máis favorable, pero vamos a apoiar para que os comerciantes poidan
poidan ter xa os ingresos que deberían ter ata agora. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Boa noite a todos e a todas, e aquí as presentes, e tamén a veciñanza que nos ve dende as súas casas. Temos a sensación de que digamos o que digamos ou propoñamos o que propoñamos, realmente o grupo de goberno dalle igual. Eles o único que van a valorar é que esta proposta saia adiante, independentemente de todos os procesos que se explican nos informes, e chegará mañán e dá todo igual. Nos entristece realmente a posición que toma o grupo do Partido Popular ao respecto, xa que nos informes, como ben advertía a voceira do BNG, pois se amosa unha situación complicada e grave. E a pregunta que nos temos que facer é por que están os comerciantes sin cobrar. Hai un procedimento administrativo que seguramente, se se cumple, pois os comerciantes que fan eses traballos no Concello pois cobrarán en tempo e forma. Se o grupo de goberno decide facer outro tipo de actuacións, pois evidentemente eses comerciantes ao final pois se ven agraviados, e temos a situación que temos actualmente no tercer trimestre, con 125 días de pago medio a proveedores. Esa é a situación real, e votar a favor desta proposta non é apoiar aos comerciantes, porque po ano, no 2024, volveremos a facer o mismo, porque se está executando exactamente igual. E iso é o grave. Dende o Partido Socialista expresamos as nosas profundas dúbidas e preocupacións ante a aprobación deste crédito extraordinario, que deriva dunha falta de rigor e planificación na xestión orzamentaria. Os informes de intervención do propio Concello destacan unha serie de deficiencias estruturais que comprometen a saúde financiera e a transparencia no manexo dos recursos públicos, e que se agravan na xestión deste último ano, donde as dúbidas sobre o orzamento 2024 aínda están pendentes, xa que os socialistas consideramos que debe ser estudiado moi polo miúdo, porque as contas, como di o Partido Popular, a nós as contas non nos saen, non nos cadran. E como tal o faremos un seguimento riguroso das contas de 2024 e esperaremos a que sexa saldada a conta xeral de 2023. Entre as principais irregularidades sinaladas, evidenciase unha falta de previsión e de planificación adecuada por parte do actual goberno, que optou por utilizar mecanismos económicos que, lonxe de beneficiar ao Concello, perxudican a súa estabilidade económica. A situación é especialmente crítica no que respecta aos pagos a proveedores. No tercer trimestre de 2024, o prazo medio elevouse a 125 días. No primer trimestre, 40 e pico días. No segundo trimestre, 75 días. No segundo trimestre. No terceiro, 125 días. O que indica que esta situación pois, revirte nun mal dimensionado dos orzamentos. E revisaremos, evidentemente, como dixemos, o de 2024. Ou que deriva da acumulación de facturas que no primeiro ou segundo trimestre sexan elevadas e que non se poden afrontar o pago das mesmas. Este é o reflexo da xestión financiera que non garante a solvencia e que afecta directamente ás empresas que prestan os seus servizos ao Concello, xerando unha relación contractual desventaxosa e precaria. Neste contexto, tamén queremos recalcar a problemática non resolta respecto ás gratificacións e horas extra do persoal municipal. Dende hai meses, o Partido Socialista de Rianxo ven exixindo un control máis riguroso e transparente sobre estes pagos adicionais, que seguen sen registrarse contablemente na súa totalidade, ou que son compensados con horas libres, ou que aínda non foron notificados de cobro, afectando así a calidade do servicio público e sobrecargando os propios departamentos responsables. Esta situación, lonxe de ser anecdótica, é só a punta do iceberg e supón un sinal alarmante sobre a falta de orde e control na xestión do persoal municipal. Para que o entendamos, o que estamos a explicar, imos poñer un símil de moi fácil comprensión. Imaginar unha familia que está tratando de educar ao seu fillo e á súa filla e lle dá unhas directrices de comportamento, como, por exemplo, que seguro que se dan moitas casas, lle proíbe xogar a pelota na cociña. Pero o rapaz non fai caso e xoga na cociña. E non é que xogue na cociña, é que o pai xoga con el na cociña. Lonxe de parar, os pais siguen insistindo día tras día en ese comportamento.
Pero o rapaz non fai caso e sigue xogando. E máis, sigue xogando cos seus pais. Diríamos, ao cabo do tempo, que o rapaz está mal educado. E diríamos, co paso do tempo, que os pais foron permisivos. Pois eso. Consideramos que esta falta de atención ás advertencias de intervención sumada a unha actitude de inacción por parte do Goberno despois dun ano e 8 meses na resolución ou avance dos contratos que a día de hoxe están en precario, que se sumará en breve o 27 de novembro o da piscina municipal, revela unha carencia de vontade para levar a cabo os cambios estruturais necesarios na administración municipal. Este tipo de ineficiencias non só impactan negativamente no funcionamento interno do Concello, senón que tamén degradan a calidade dos servicios que lle ofrecen aos veciños e ás veciñas de Rianxo. Quen merece unha administración eficaz e responsable. Queremos lembrar a recomendación emitida polo Ministerio de Facenda o 12 de decembro de 2019 sobre o uso adecuado do remanente de tesourería, que debe estar guiada por criterios de prudencia e sustentabilidade. El remanente de tesorería generado en el ejercicio inmediatamente anterior no constituye un recurso en términos de contabilidad en el ejercicio presente. Afectará negativamente a la capacidad, necesidad de financiación de la entidad local. Instamos ao Goberno municipal a respetar estas directrices que nos marca a intervención no seu informe dunha vez por todas, as medidas necesarias para sanear as contas e fortalecer a xestión do Concello, en beneficio de toda a veciñanza. O Partido Socialista de Rianxo manifesta a súa profunda tristeza ante a repetida falta de información nos plenos. Falta de información previa que lle require incluso dende xullo de 2024 sobre facturas e servicios que se deben enfrontar. Entristécenos unha vez máis que non se facilitara aos grupos a información en tempo e forma para facer unha valoración un poquinho máis intensa. Recibimos este martes máis de 25 documentos para ser tratados hoxe en pleno. Eso non é de recibo para ningún grupo municipal e non é a primeira vez que acontece. Esta situación o que revela ou é unha falta de transparencia, de comunicación, ou o que queren facer é sobrecargar o traballo dos grupos e que veñamos aquí e votemos o que vostedes que consideren. Previsiblemente, o alcalde Julián Bustelo volverá a sinalar, seguro, ao Partido Socialista como responsable da falta deste avance. Xo temos claro, non nos preocupa. Estamos seguros de que tamén será para os veciños e veciñas que sepan que realmente quen non permite o avance de Rianxo é o propio alcalde de Rianxo. Non buscamos excusas nin rodeos co noso posicionamento. Esta situación non é responsabilidade do Partido Socialista de Rianxo. Vostede sabe de quen é a culpa. Bueno, igual é moi novo para sabelo. A culpa é do cha-cha-cha. Ese é un bo resumen. A culpa, señor Bustelo, de toda esta situación que está dando no pleno, simplemente é do seu grupo. Creo que desde que empezamos esta legislatura ya estamos solicitando información, reunións, tendemos a man, pero chega un punto de que, bueno, todo ten o seu clima e non somos capaces a entender que se nos negue este tipo de situacións. En canto a as gratificacións, queremos sinalar novamente a deriva no rumbo municipal. Non é aceptable que cada vez que se afronte as consecuencias das súas decisións, nós teñamos que vir ao pleno a aprobar as decisións súas na xestión do personal. Que non podemos aprobar de forma continua que vostede decida executar traballos e despois nós temos que levantar a man para verificar eses traballos. E, sobre todo, que non se ve recompensado o traballo que facemos. Porque os grupos municipais só salimos e só somos mencionados cando non aprobamos. Salvo nas viviendas dos mestres, que aprobamos por unanimidade. É verdade. Non imos a colaborar na aprobación desta proposta, non imos a apoiar as súas accións, non imos a apoiar as súas compras electorais, nin a súa forma de organizar o traballo municipal, que carece de transparencia e eficacia. Reservamos o noso dereito a exigirlle contas por estas decisións na xestión do persoal no próximo pleno e que está xerando unha bola cada vez máis grande, sin importarlle nin o máis mínimo o mañán. Vostede só vive o aquí e o agora e fai o posible para conseguir o que desexa.
aínda incluso a costa de menospreciar os demais. Seguramente, o responso, despois de todas as exposicións, os levemos o Partido Socialista, como sempre. Non sei se porque somos os últimos en falar ou porque estamos nun lado ao mellor da mesa que non é concorde para vostede. Esperaremos esa resposta contundente, didáctica, intentando non banalizar absolutamente nada para non xenerar confusión. E concluímos dicindo claramente que non se pode construir unha casa sobre os cimentos inestables. Tarde ou cedo, a estructura caerá polo seu propio peso. As empresas de Rianxo, os veciños de Rianxo, merecen un goberno responsable, non un goberno de caprichos, que non respeta as decisións do persoal municipal, que non respeta as decisións que aparecen reflexados no informe de intervención. Eso é o que solicitamos, rigor no orzamento. E así o faremos o Partido Socialista. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira de Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. A motivación para aprobar tanto o crédito extraordinario como o suplemento de crédito está perfectamente explicada na documentación dos diferentes expedientes e que xa expuxo con detalle o alcalde na súa intervención. Estamos falando de dúas modificacións orzamentarias por un importe total de 1.378.518 euros, dos cales un 70% se corresponde coa débeda contraída polo Concello de Rianxo en exercicios anteriores con diferentes proveedores. O do 30%, como xa foi sinalado, unha cantidade importante tense que destinar ao acatamento de sentencias judiciais e a facerlle fronte a outros gastos de persoal e gasto corrente. Durante este ano, dende o Goberno, fíxose un importante esforzo para corrixir a situación da que dou conta o alcalde previamente, recollida xa no informe sobre o desequilibrio orzamentario do Concello de Rianxo emitido pola intervención municipal en xullo de 2023. Non só se renunciou a levar a cabo calquera investimento cos fondos do POS adicional 2-2023 e se reduciu o gasto superfluo ali onde se puido, senón que se dedicaron moitas horas de traballo á confección dun orzamento municipal actualizado, despois de 3 anos sen ter un, que na actualidade nos permite facerlle fronte ao gasto corrente dunha maneira máis axeitada. Con todo, debemos tomar boa nota das indicacións dadas pola intervención municipal en canto á necesidade de dotarnos de maiores ingresos que nos permitan non só recorrer a fontes de financiamento extraordinarias para acometer o gasto corrente, senón incluso dotarnos de capacidade de investimento con fondos propios para acometer actuacións de relevancia. Aprobando o crédito extraordinario e o suplemento de crédito, iniciamos un tempo novo á vez que corriximos unha situación inadmisible, da cal os máis perxudicados son os nosos proveedores, empresas locais e autónomos que tiveron que ver como se tardou moito en pagarlle polos seus servizos. Traballamos a diario para evitar que estas situacións se manteñan no tempo e con esa meta se deron os pasos aos que fixen referencia. Nós, por suposto, imos apoiar estes dous puntos. Pide a palabra ao Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Vou buscar unha información que temos aquí, a colación do que dixo a voceira, do cual nos alegramos escoitar a súa voz, que nos últimos plenos non tuvemos esa sorte de poder escoitar os voceiros de Rianxo. Vai intervir para dicir algo sobre a cuestión? Sí, pero a tecnología ao final é o que ten. Podía preparalo antes de vir. Bueno, non sabíamos que iba a responder a voceira. Bueno, datos aproximados. Decía vostede na súa exposición que decían que vostedes seguían saneando o Concello. Interesante esa perspectiva de saneamento cando co vosso goberno hai unha empresa que lle debedes 15.000 euros. Hai unha empresa que lle debe 15.000 euros e non cobra. E non é un traballo do goberno anterior, é un traballo voso. No último pleno aprobamos tamén unha modificación de crédito sobre traballos xa feitos, co cual o que marca é que vostedes o que fan é, primeiro fan
e despois pagamos. Entón, nos choca un poquinho esa sensación de seguir saneando. Buscaba o dato porque se tendes dúdas eu poñemos en contacto coa empresa e facemos unha situación. No, pidolle brevedade, entendo que era para contestar á voseira, pidolle brevedade, conteste para poder seguir Pero co iso pleno. que estou intentando facer. Bueno, non sei, ou está sacando outros asuntos que non ten nada que ver co que expuxo a voseira. Conteste ya a voseira e deixenos continuar co pleno, por favor. Iso eu estou intentando facer. Deixeme responder, por favor. O que lle estábamos remarcando é que decían que o orzamento 2024 iba a corrixir situacións. Se vostedes viron o gasto salarial solo con facer mención ao capítulo 1 do que se vai a aprobar hoxe, o gasto salarial xa é superior ao que aparece reflexado no orzamento 2024. Entonces, díganme que vai a pasar no 2024. Porque se no 2023 o gasto salarial xa é superior e no 2024 é inferior, pois non entendemos un poquinho as situacións como se plantexan. E o que vemos é situacións que se dan no seu goberno e na execución do orzamento que, ademais, de forma casual, vostedes alardeaban de que se iba a poder facer fronte aos pagos no orzamento 2024 referente a saneamento e abastecemento. A día de hoxe seguimos sin implementar o contenedor marrón. E a día de hoxe seguimos sin saber que vai a pasar con eses 250.000 euros que a empresa que xestiona o servicio de saneamento e abastecemento lle require ao Concello. Cuantía que seguramente sexa máis elevada, porque nos informes que presentaba a interventora facía alusión á xestión da EDAR, pero tamén omitía que tamén a actual xestora xestiona bastante máis rede da que xestionaba en aquel momento, porque quen está proporcionando esa rede de saneamento é o propio Concello, co cual ese balance non tío tan claro que sea favorable para o Concello. E outro punto importante no orzamento, e quizás se lle remarcou aquí tamén en pleno, é o referente ao aforro de 300.000 euros no contrato de luz. Non escoitamos nada ao respecto. Eu non sei, non analizamos aínda nin contrapuxemos aínda o informe de liquidación co orzamento 2024, a pesar de pedilo, a pesar de que pedimos que se nos informara sobre as actualizacións que correspondían ao presuposto 2024 con respecto á situación que se derivaba de 2023. Nos a día de hoxe non temos esa información, pero nos preocupa que o Goberno decidira un aforro de 300.000 euros e hoxe aquí hai unha das partidas de 30.000 euros exactamente para iso, para o gasto de enerxía. Nós imos actuar de forma responsable e, sobre todo, as cousas que dicilas como son. Non digan que sanean. Non é verdade. Ese as medias verdades que estamos acostumbrados, sobre todo, últimamente, o Partido Socialista. Non nos preocupa. Non nos preocupa en absoluto. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Vou empezar por isto último para corrixir distintas cuestións que se dixeron que son incorrectas ou directamente mentira. Non houve no último pleno ningún crédito extraordinario que se aprobara para facer fronte a ningún tipo de pago, como se dixo fai uns minutos. O incremento do gasto de persoal, con basta con ler a documentación que se facilitou, o incremento no gasto de persoal que hoxe se aproba é fundamentalmente para facerlle fronte a máis de 100.000 euros que derivan de sentencias xudiciais que hai que acatar, reclamacións xudiciais presentadas por traballadores deste Consello, que hai que afrontar, algunhas para indemnizar directamente aos traballadores, outras para abonar o pago da Seguridade Social, en algún caso por importe de 75.000 euros. Evidentemente, eses importes non estaban recollidos no orzamento, porque cando se confeccionou o orzamento non decaeran sentencias xudiciais que hoxe temos que facer fronte por eses importes tan elevados dos que antes se facía referencia. Se acaba tamén reclamacións da empresa xestora da rede de saneamento que se poderán facer fronte cos documentos que hoxe aprobamos, por certo. E, ademais, teño que dicilo, eu entendo perfectamente, non vivimos no tempo da inmediatez, no todo é de hoxe para mañán, e todo pasa moi rápido, particularmente en política, non? Pero vou intentar recordarlles unha cousa.
No ano 2023, hoxe o que estamos aprobando aquí son as contas do ano 2023, este goberno estivo 5 meses gobernando, 5 ou 6 meses gobernando. Os outros 6 non gobernou Rianxo en Común este Consello. Foi o BNG e foi o Partido Socialista o que gobernou este Consello. E o que aquí está recollido ten que ver coa xestión dese goberno, non coa xestión deste goberno. Sinalaban situación preocupante, por suposto que a nos preocupa a situación, falaban de falta de rigor e incluso falaban de optar por mecanismos de contratación que non benefician ao Consello. Non? Quen adxudicou a dar de Rianxo a xestión da dar de Rianxo sin licitar? Foi este goberno nos últimos meses? Non foi este goberno, foi o anterior goberno. Quen adxudicou a recollida do lixo sin licitar? Foi este goberno tamén? Non, foi outro goberno. Quen mantivo durante moitos anos en precario todos os contratos de suministro? Este goberno? Non, tampouco non foi este goberno. O que fixo todas estas situacións foi aumentar de maneira exponencial o gasto corrente hasta o día de hoxe, xerando situacións como as que antes dixen, déficit orzamentario de 2 millóns de euros en xullo pasado, cando entramos nós a gobernar. Daquela encargouse un informe a intervención municipal que puxo negro sobre blanco cal era o desaxuste orzamentario, tanto de gasto xa contraído como de gasto pendente de executar hasta final de ano, gasto ineludible de facturas de enerxía eléctrica, de facturas da recollida do lixo, etc. Un gasto que alcanzaba, insisto, case os 2 millóns de euros, 1.900.000 e pico euros os que antes facía referencia. Ese informe incluso se puxo en dúbida. Incluso se chegou a poñer en dúbida, díxose que o informe estaba mal feito, que o alcalde era un mentireiro, que non había ese desaxuste orzamentario do que se falaba. Bueno, pois tal cual, acabamos o ano con 1 millón e pico de facturas sin poder afrontar, porque non estaba no orzamento prorrogado 2023 a asignación orzamentaria para facerlle fronte, que clava as previsións daquele informe, ao céntimo. Esa situación por que se chegou? Porque entráramos nós a gobernar en xullo? Non, señores. Esa situación chegouse porque había, desde todo o exercicio con orzamento prorrogado, esa falta de disciplina orzamentaria que agora tratamos de correxir. E que se sumou un gasto corrente tremendo, porque durante moitos anos non se fixo ningún esforzo para palialo, sacando a contratación os servizos que se podía sacar, reducindo o gasto superfluo onde se podía sacar e, ademais, ende por riba, o que se puido evitar, collouse, como a xestión da EDAR ou como outras nas que non se buscou ninguna alternativa. E iso non foi este goberno, Iso non foi este goberno quen o fixo. E fálase tamén, é moi preocupante, a falta de ingresos correntes. Temos que recurrir a este tipo de cuestións para poder facer fronte ao gasto corrente. Non temos ingresos correntes. Que medidas adotaron nos últimos anos para incrementar os ingresos? Ningunha. Nós, neste orzamento, recollo o informe de intervención. Hai que incrementar os procesos de inspección. Bueno, neste orzamento que aprobamos, por certo, en minoría, inclúyese ese tipo de inspeccións para poder levar a cabo certos axustes que permitan incrementar a recaudación municipal. A única medida que nos últimos anos se puxo encima da mesa para poder aumentar os ingresos correntes. A única. E hoxe veñen aquí, señalan que todo o que se pudo ter feito nos últimos 12 anos non se fixo, pero culpa nosa. Señalan, ademais, que, por supostísimo, non hai ninguna responsabilidade no exercicio 2023, os grupos BNG e Partido Socialista non teñen ninguna responsabilidade sobre o que pasou durante o ano 23. Ninguna. Pasou todo de agosto en diante, entón, eses 4 meses chegouse unha situación tremenda. Entón, hoxe non se pode apoiar esas contas. Non? É inaudito. Os únicos que hoxe aquí teríamos motivos para non apoiar as contas do 23 e o Partido Popular e o Rianxo en Común, que son precisamente os grupos que van a apoiar. Hasta eses extremos chegamos hoxe no absurdo que estamos vendo. A eses extremos. Se teñen a responsabilidade que acreditan ter, o que teñen que facer é, polo menos, contribuir a sair da situación da que vostedes foron protagonistas, de levarnos a ese déficit de 2 millóns de euros, hoxe podíanos axudar a sair dai. E non ainda por riba tratar de votar sobre este goberno. Este goberno poderá ter feito moitas cousas mal no ano que leva, moitísimas. E cando traíamos as contas do ano 24, pois poderán dicir, pois mira, efectivamente, mire canto fixeron mal, mire cantos reparos teñen vostedes no ano 24, miren cantas desaxustes orzamentarios teñen vostedes no ano 24. Cando sea eso, poderán nos señalar. Cando estamos falando do exercicio 23, revisen o que vostedes fixeron. E non me veñan, é que eu non estaba no goberno, aquí hai xente sentada incluso que tuvo responsabilidade de goberno, no goberno anterior.
O sea, que teñan algo de memoria, sexan responsables e non pretendan facer borrón e conta nova sobre certas cuestións que, bueno, das que vostedes son os primeiros responsables, evidentemente. Pasamos a votar as dúas cuestións. Primeiro o punto 5 e despois o punto 6. Votos a favor do punto 5. Rianxo en Común, Partido Popular. Abstencións. BNG, Partido Socialista. Votos a favor do punto 6. Rianxo en Común, Partido Popular. Abstencións. BNG, Partido Socialista. Moi ben, moitas grazas.